O segundo premio, o rol transformador das comunidades enerxéticas na transición ecolóxica, análise de situación en España e Galicia, presentado por dona Laura Prieto Rodríguez, entrega o premio don Efrén Castro, vicepresidente da Diputación. Facemos a presentación, entón, deste premio, deste segundo premio, e logo xa presentamos o primeiro. Vale. Bueno, boa tarde a todos. Eu quero comezar dando un agradecemento aos organizadores destes premios. Así mellor. Pois quero comezar agradecendo aos organizadores dos premios Rafael Crecente por continuar convocando, por poñer en valor os traballos relacionados co desenvolvemento rural e territorial. Eu non coñecín a Rafael, pero con todo o que comentaron aquí esta tarde estou segura de que me tería gustado moito. O traballo do que vou falar, que presentei, céntrase nas comunidades enerxéticas, que xa foi mencionado antes por a directora xeral de Agader. Eu quería investigar un pouco sobre, facer un análise, cal era o punto de situación, que problemas podían axudar a resolver estas comunidades enerxéticas, se contaban ou non cun marco normativo adecuado, que papel xogan as institucións no seu desenvolvemento, cal é a súa situación en Galicia e en España, en xeral. En 5 minutos é complicado, pero, vou tentar dar unhas pinceladas de que aspectos poden axudar a resolver estas comunidades enerxéticas. O primeiro é a descarbonización, que é un gran reto que temos, descarbonizar a economía. Temos unhas emisións de gases de efecto invernadero que todavía continúan crecendo, co sector enerxético a cabeza, aínda que na Unión Europea estamos xa en senda decrecente, en parte gracias ao gran despliegue de enerxías renovables que se está facendo, pero vai haber que acelerar a tasa ou duplicala, polo menos, para conseguir os obxectivos. Aquí, as comunidades enerxéticas fan un aporte principal porque desplacen os combustibles fósiles da matriz enerxética, son xeración distribuída, co cal minimizan as pérdidas de transporte da enerxía e facilitan a electrificación con fontes renovables noutros usos da economía. En segundo lugar, o segundo problema que ataca, digamos, que é a dependencia enerxética. Un desafío para Europa, porque vemos que as cifras, de media, foi a enerxía importada 63% no 2024, o que reflexa unha vulnerabilidade, que ademais se agrava pola concentración de proveedores. Máis da metade de petróleo e casi 2/3 do gas natural que importamos proveñen dun número moi reducido de proveedores, co cal isto deixanos máis expostos a riesgos xeopolíticos e a unha alta volatilidade en precios, que quedou patente ca crise enerxética no 2002 especialmente. Aquí o aporte que poden ter as comunidades enerxéticas céntrase principalmente en que utilizan recursos renovables e enerxía local, fortalecen a autosuficiencia e a resiliencia enerxética. Máis alá de reducir esta exposición aos vaivens de precios internacionais, ofrecen aos membros da comunidade enerxética unha maior estabilidade e custos estables a largo plazo. Son un bo elemento, digamos, para elo. Por último, dentro dos 3 problemas que analicei no traballo, falo da pobreza enerxética, que é unha situación que se define como a incapacidade dos fogares de poder acceder a servicios enerxéticos a precios razonables para a poboación. Non é só un problema económico, porque entre as súas consecuencias chegan ata a exclusión social e impactos na saúde e no benestar. As cifras para a Unión Europea son preocupantes e para España todavía máis. No 2023, o 10% da población europea declaraba non poder manternos o seu fogar adecuadamente quente. En España chegamos ao 20%. E dunha perspectiva social, o que aportan as comunidades enerxéticas é facilitan o acceso a fogares vulnerables como beneficiarios do autoconsumo compartido, co cal obteñen acceso a unha enerxía de forma máis asequible e estable. E máis alá do aforro, tamén fomenta a cohesión territorial e social, empodera a cidadanía, porque é un requisito,
e impulsa un modelo enerxético que se cree que é máis xusto e participativo. Donde se orixinan ou de onde proveñen as comunidades enerxéticas? Bueno, xa tiñamos algunha experiencia na Unión Europea, non creo que sexa raro. Dinamarca, Alemanha e Países Baixos foron pioneiros nas experiencias de enerxía comunitaria, con cooperativas cidadás. No 2016, a Unión Europea, a Comisión Europea, introduciu o concepto de comunidades enerxéticas a través de dúas directivas clave, como son introducindo as comunidades cidadás de enerxía e as comunidades de enerxías renovables, que son diferentes, pero, teñen moitas semellanzas, voume centrar nelas. Ambas son entidades xurídicas de participación aberta e voluntaria e priorizan os beneficios medioambientais, económicos e sociais frente ao lucro financiero. Poden formar dela tanto persoas físicas como empresas ou autoridades locales, os concellos. Por exemplo, son os dos impulsores. Cal é a situación en España e despois en Galiza? Os datos que atopei, que vin, mostran un incremento do 44% no 2024 respecto ao 2023, alcanzando a 659 comunidades enerxéticas constituídas. Vese unha boa implicación ciudadana, porque un 92% destas contan con persoas físicas entre os seus participantes, e territorialmente o que mostra este mapa de calor é que hai unha maior concentración no norte e no oeste da península. Se o analizamos por ámbitos de actuación, o que se ve é unha forte implantación no territorio rural, cun 69% destas comunidades enerxéticas constituídas alí. Aquí presento unha comparación entre España e Galicia. Galicia é unha rexión que ten un alto potencial renovable, moita extensión rural, e as comunidades enerxéticas están crecendo bastante. En Galicia chegamos a ser a quinta comunidade con máis comunidades enerxéticas constituídas. Alternativamente, tamén o que detectaba era que hai unha certa conflicto con grandes parques eólicos, é un tema do que se debate moito. Cheguei a plantexarme, quizáis estas comunidades enerxéticas sexan unha alternativa ou complementario a esta outra forma ou modelo enerxético. O que me chamou moita atención é que desas 64 comunidades enerxéticas constituídas, xa o 20% dos municipios contan con unha, e iso duplica a media nacional, o que demostra unha gran capilaridade e o potencial do noso medio rural para liderar esta transformación enerxética. E xa para rematar, quería mencionar as dúas iniciativas que elexín para pôr o foco dentro do traballo. Están as dúas na provincia de Pontevedra, pero sei que aquí en Lugo tamén hai iniciativas, algunhas moi grandes de feito, de comunidades enerxéticas. As dúas escollidas foron Mar e Luz, que é nunha zona insular, a Illa de Arousa, e a outra en Buchabade, que é en zona rural, no concello de Ponte Caldelas. Son dúas comunidades enerxéticas diferentes, aquí recollo un pouco as características. Son diferentes tanto no orixen da súa constitución, como no tamaño, nos participantes que se implican, na financiación obtida e nos resultados, pero supoñen un caso de éxito. En concreto, Mar e Luz unha foi unha das primeiras en estar conectada xa e verter a rede. E ambas supoñen un modelo que é un motor de transformación. Ambas se adaptaron ben ao entorno local, conseguiron a participación tamén de empresas que son membros destas comunidades, e conseguiron a implicación da cidadanía, que non é algo a veces fácil ou doado de conseguir. E xeran beneficios tangibles para os membros. E xa están, en concreto, en Arousa en transición, con outras iniciativas, ampliar un parco eléctrico, bateeiro e demais. O mensaxe final que me gustaría trasladar é que o que atopei con este traballo é que estas comunidades enerxéticas son un modelo alternativo de gobernanza, de innovación social, que o que demostra é que teñen moito que aportar ao actual sistema enerxético, que pode ser unha alternativa ou complemento máis democrático, máis xusto e de menor impacto en comparación ao que teñamos ata agora. Nada máis, moitas grazas.